Antes de darle a palabra para que formalmente clausure esta asamblea ao noso portavoz nacional eleito, vamos ter oportunidade de escoitar o que nos teñen que decir os movimentos cívicos. Llevamos todos estes días, todo este ano, traballando alrededor do mesmo. Nos somos mediadoras e mediadores. A nos correspóndenos dar traslado a todo aquilo que a sociedade civil precisa para viver dignamente no seu país. Por tanto, somos a voz destes movimentos. Escoitemos a súa demanda, que é para nós o máis importante. Esa é a nosa misión. En primeiro lugar, representantes de SOS Sanidade Pública Galega. Boas tardes a todos e a todas. Quero, en primer lugar, en nome da plataforma SOS Sanidade Pública, agradecer a invitación a esta primeira asamblea de ANOVA. En segundo lugar, quixera destacar, como voceiro de SOS Sanidade Pública, o gran traballo que os militantes de ANOVA están a levar a cabo dentro da plataforma en defensa da sanidade pública galega. Estamos nun momento grave para o sistema sanitario público, ameazado polas políticas de recorte, desmantelamiento e privatización do Goberno do Partido Popular, que nos obriga a todas as organizacións de esquerdas a facer unha frente común para articular unha grande movilización social que só concluirá coa recuperación de todos os servicios sanitarios públicos para a cidadanía galega. Desexando o mellor dos éxitos o futuro de ANOVA e que continue colaborando coa plataforma SOS Sanidade Pública, moitas gracias. Da Organización Galega de Montes Veciñáns en Man Común. Bueno, boa tarde a todos e a todas. En nome da Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñáns en Man Común, quero transmitir un saúdo da veciñanza comuneira a esta asamblea. Quero agradecer o convite que nos fixestes para asistir á mesma e desexar que as teses políticas que vides de aprobar axuden a conseguir a liberación nacional e social da nosa nación. Porque a liberación nacional e social da nosa nación non é somente unha cuestión ideolóxica, é unha necesidade das maiorías sociais do noso país. O Monte Veciñáns en Man Común, ademais de ser unha das señas de identidade da nosa nación, é un gran desconhecido para a sociedade galega. Os Montes Veciñáns en Man Común non son memoria, non son reliquias, non son historia. Teñen historia, certo, pero son futuro. O futuro dos Montes Veciñáns en Man Común pasa polo reconhecimento destas titularidades comunitarias distintas a privada e a pública, o camiñar hacia o logro dun monte veciñal multifuncional e sustentável axustado ás demandas da veciñanza comuneira e ás demandas da sociedade no seu conxunto. A aposta pola xestión comunitaria dos recursos dos montes, porque a xestión comunitaria é unha alternativa á xestión, á explotación capitalista da terra. É un aproveitamento sustentable e, ademais, entende o traballo como un dereito social. O gallá que estas nosas reivindicacións sectoriais coincidan cas teses políticas da vosa organización da ANOVA, porque esta coincidencia será boa para o monte veciñal,
será boa para a veciñanza comuneira, será boa para Galiza e será boa para todo o povo galego. Reitiro o noso agradecimento polo convite que nos fixestes ao acto de clausura da vosa primeira Asamblea Nacional da Nova e desexo que as conclusións que acadaxedes cheguen a bon porto. Moitas gracias. Escoitamos agora ao representante da Asociación Véspera de Nada por unha Galiza sen petróleo. Boa tarde. Antes de nada, grazas polo convite a participar neste acto de clausura. Cando en xullo pasado a Nova incorporou nos seus documentos políticos fundacionais o problema do irremediable devalar enerxético da nosa civilización, asumía unha responsabilidade histórica. O texto aprobado daquela dicía: a Nova entende que a actual crise afecta a todos os ámbitos da vida por estar motivada principalmente por unha crise de recursos enerxéticos, nomeadamente o petróleo, tal e como recoñece a Axencia Internacional de Enerxía. A sociedade occidental vertebrouse nos últimos 150 anos coa realidade de poder consumir cada vez máis enerxía, mas de aquí en diante vai haber cada vez menos recursos enerxéticos non renovábeis. Polo tanto, a nosa organización vertebrará as súas propostas de futuro na aceptación desta realidade de cara a unha Galiza pospetróleo. Pouco despois, para as eleccións autonómicas, a Alternativa Galega de Esquerda fixo súas un conxunto de propostas da Asociación Véspera de Nada para preparar Galiza perante as profundas e inminentes consecuencias do teito da extracción mundial de petróleo, o chamado Peak Oil. Así e todo, na súa actuación parlamentar vimos achando insuficientes e inconexas referencias a esta realidade. Non poderedes diagnosticar axeitadamente a crise nin receitar medidas para combatela se non asumides con todas as consecuencias que coa fin do petróleo barato chegou non só a fin do crecemento económico, senón a fin desta civilización industrial sostida por un descomunal consumo enerxético. O papel histórico de Anova pasa, ao noso entender, por recoñecerdes con valentía esta fin de civilización e, sen agardar responsabilidades de goberno, aproveitar a sede parlamentar para falar claramente á sociedade galega de que por trás do espolio neoliberal existe unha situación de devalar enerxético irreversible, de que a destrución do noso medio natural e da nosa soberanía alimentar en realidade é un xenocidio que nos está a privar da principal riqueza e medios de vida que nos vai quedar a galegas e galegos despois da era do petróleo. Se, por contra, a Nova se limita a facer unha oposición en termos convencionais, agachando este trasfondo enerxético fundamental para comprender o presente e, sobre todo, o futuro, será xulgada de maneira diferente os actuais gobernantes cando comecen os desabastecementos de combustible, cando fallen as cadeas de suministro que enchen os andeis dos supermercados? Non só facemos fronte a unha queda cuantitativa do petróleo total extraído no mundo, senón tamén a unha caída en picado da enerxía neta que ofrece a sociedade, enerxía da que dependemos nun 90%, e a unha reducción na parte que nos toque no reparto mundial debido a un crecente consumo interno dos propios países exportadores e a competencia de países como China e India. Se non falamos agora alto e claro sobre as demoledoras consecuencias que vai traer o Peak Oil, pode que non poidamos falar máis tarde. A raquítica democracia actual probablemente non sobreviva ao contexto de escaseza, caos e conflito que se achega. E este sexa xestionado pola vía autoritaria, como xa podemos percibir na acelerada perda de dereitos sociais e civís e no aumento da represión a todos os niveis. Xa que logo reclamamos de Anova coherencia e afouteza, que aplique onde goberne, como no Concello de Teo, todas as medidas ao seu alcance para informar e protexer a poboación e que lidere en Galiza unha oposición que demostre que os que nos desgobernan están a levar o país nunha dirección suicida, botando a perder os derradeiros anos e recursos que temos para prepararnos como sociedade. Se o fai, non soamente se converterá nun referente internacional na necesaria mudanza de paradigma, senón tamén en referente para a nosa sociedade, que precisa ser consciente de que está a vivir non só unha crise, senón o colapso dunha civilización insustentable. Moitas gracias. Escoitamos agora a representantes da Plataforma de Afectadas e Afectados polas Preferentes.
E ainda unha e outra vez, erro da presentadora, non me tomedes a mal, por favor. Coidei que nos acompañaban, debime trabucar. Saúdo cando menos, porque si temos confirmación do seu saúdo, do saúdo remitido, e non me vou aventurar a asegurarme de que están, vou non decir, a representantes da plataforma de afectadas e afectados polos desfiozamentos. Escoitamos agora a representante do Sindicato Labrego Galego. Bueno, boas tardes. En primeiro lugar, agradecer ya a Nova o convite para estar aquí. Pero moito máis alá agradecervos a todas as mulleres e homes militantes de Anova que cada día servides de altavoces para as nosas propostas, para as propostas que veñen do mundo labrego e que veñen do mundo rural. Porque pensamos que non só é posible outra política, senón que esa política é imprescindible. Porque pensamos que non podemos permitir que os especuladores, que non podemos permitir que as multinacionais como Monsanto ou como Syngenta dirixan as nosas vidas e decidan o que vamos comer e que non vai producir. Porque pensamos que para ter soberanía plena temos que ter soberanía alimentaria. E porque pensamos que só podemos construir o futuro desde a igualdade e pensamos que temos que ter tamén unha soberanía plena sobre os nosos corpos e enfrontar as políticas retrógradas do PP que quere volver a decidir sobre os corpos das mulleres. Porque temos grandes retos e para iso imos facer unha fronte moi ampla en defensa da vida e en defensa das persoas, en defensa da xente, como pon este lema. Temos unha grande ameaza. O Partido Popular quere vender as nosas terras, quere vender os nosos ríos, quere vender o noso medio natural ao mellor postor. E nos queremos ter vida e queremos ter futuro e queremos que esa terra se conserve fértil para as próximas xeracións e queremos ter un medio natural vivo. E por todo isto, a xente da Nova, a xente de todas as organizacións comprometidas con o noso país, imos estar nunha loita sin cuartel, unha loita polo noso futuro. Moitas gracias e moito éxito no vosso traballo. Agradecemos aos movementos cívicos dos que formamos parte, non só a súa presenza, o seu traballo constante, incesante, na defensa dos dereitos e das liberdades deste pobo.